Informações muito importantes, atualizações das tecnologias pós-colheita em citros de mesa. É com muito orgulho que a BCM traz até o 15º Dia dos Citros de Mesa, diretamente da Espanha, da Citrosol, Ania Massó. Muito obrigada. Boa tarde a todo mundo. Desculpas pelo meu português. Vou tentar falar, pero pido desculpas pelos erros ortográficos. Não usei inteligência artificial. Desculpas por falar português muito mal. A Citrosol é uma empresa de produtos pós-colheita. Todo o que acontece na fruta depois da colheita no packing. Estas são as 4 partes da palestra. Imos falar um pouco de todo o proceso. Os procedimentos básicos para establecer a qualidade da fruta en todo o proceso pós-colheita pasan por analizar a fruta, analizar os resíduos e o análise de contaminação do packing. Decidir quando colher a fruta não sempre é fácil. Os índices de maturação são uns índices internacionais estabelecidos para facilitar a decisão de quando colher. Os requerimentos dos distintos mercados de destino da nossa fruta podem mudar ao longo dos anos e fazer que os estándares de qualidade cambien e cambien as nosas decisões de quando colher a fruta. É importante não colher a fruta quando a maturação não é completa, pero atrasar a colheita por muito tempo também pode trazer problemas para o futuro da árvore. Os principais índices de colheita, que todo mundo conhece, são o porcentagem de suco, o índice de maturação, que é o que mais se utiliza, a relação entre os sólidos solúveis totais e a acidez, e também as cartas de cor, que nos indicam qual é a coloração ótima para poder fazer a colheita da fruta. O análise de resíduos é outra das partes importantes no processo de qualidade, porque constantemente há uma revisão periódica do regulamento nos distintos mercados de destino, xa sea a Unión Europea, os Estados Unidos da América. Cada vez há máis limitação no número de materias activas que podem ser usadas e moitas veces os supermercados, os retails, demandan aínda unhas condições máis restrictivas e solicitan ter menos de 1/3 do LMR establecido. Tamén há un aumento da demanda dos produtos con niveis baixos de pesticidas e os novos mercados demandan cada vez máis produção orgânica ou verde. Todos os países de destino da fruta teñen as súas propias os seus propios organismos regulatorios cos límites establecidos. Pero, como dicía antes, os supermercados e o cliente final, o que merca a fruta, os packings, pode establecer aínda unhas condições máis difíciles. Para o análise dos resíduos, tanto en fruta como nas águas ou nas ceras do tratamento das frutas, ferramentas como o EasyKit para realizar unha análise rápido e in situ dos residuos reais de fungicidas como imasalil, pirimetanil e ortofenil é unha ferramenta moito útil, permite a través de un inmunoensaio que desenvolve unha reacción colorimétrica e a través dun lector colorimétrico
obtener un dado real da concentração do resíduo de fungicida ou na fruta ou na cera que usamos para o tratamento ou nas águas que se usam para a molhagem da fruta, na balsa, drencher ou na linha de processamento. A vantagem de estes métodos de análise in situ é que são rápidos, fáceis, muito específicos, baratos e que permitem correções e ajustes em tempo real. O terceiro ponto importante no processo integral de qualidade da nossa fruta é manter uns níveis de contaminação aceitáveis durante todo o processo. A fruta vem do campo e sempre traz sujidade, isso é uma fonte de inóculo que no packing pode trazer outros problemas se não se faz uma limpeza e desinfecção constante. Esta fonte de inóculo pode medrar até níveis perigosos e pode fazer que logo seja difícil controlar e reduzir os problemas de podridão em destino. Há uns pontos importantes para controlar os lugares fechados como câmaras, as zonas da linha onde se descarrega a fruta, que são os lugares mais sujos, e, por suposto, os caixões de campo. Não só é importante eliminar a contaminação, além disso é importante verificar que essa limpeza e desinfecção se fez com garantias sanitárias. Por isso é importante analisar de quando em quando a contaminação superficial nas distintas superfícies que estão em contato com a nossa fruta e a contaminação ambiental para determinar se o ambiente ou o ar do nosso packing é ótimo para que não haja contaminação. O momento mais importante para realizar uma desinfecção é o princípio de campanha, para assim estar seguros de que o nosso armazém está limpo e desinfectado para começar a campanha. Quando começamos a campanha, o nosso nível de esporas sempre é baixo, o mínimo, e conforme vai passando a campanha e o nosso nível de esporas aumenta, o porcentagem de infecção aumenta também muitíssimo, e por isso é muito importante tratar de eliminar a máxima quantidade de esporos dos fungos para evitar ter altos índices de podridão. Respecto aos tipos de podrido, imagino que todo mundo conhece perfectamente. A podridão na pós-colheita é a principal causa de perdas econômicas. É uma doença causada por distintos tipos de fungos, Penicillium, Digitatum italicum, Geotricum, moitos outros, e pode levar a perdas de mais do 10% da produção. Como dixen antes, é a maior causa de reclamações e de perdas económicas. O controlo da podridão en pós-colheita comeza sempre no inicio do proceso, pero un dos efeitos máis importantes e visuais é que se non controlamos ben a podridão durante o noso proceso no packing, o efeito comercial é muito exagerado. Por exemplo, em confecções em redes como esta, somente uma fruta esporulada e podrida pode fazer que se rejeite toda a rede. Isto significa que as perdas económicas são muito maiores
con solo unha fruta podre. Cal é o mecanismo de desenvolvimento da podridão? Comeza sempre con unha lesoe, unha ferida na pele da fruta, por ali entran os esporos dos fungos e prodúcese a infección. O desenvolvimento da enfermidade normalmente depende sempre da temperatura e das condições de umidade, e os fungicidas son os que actúan como cun efeito antisporulante que evita que a infección poda contagiarse, e se a lesión ou a infección é incipiente, pode chegar a curar ou a eliminar. Como dicía antes, prácticamente todos os patógenos, os fungos en poscolleita que causan podridão teñen unha capacidade de reprodução a través de esporos, e controlar esta esporulação é a mellor ferramenta para evitar futuros problemas. Un fungo, unha fruta que está podre pero non está esporulada, ten moito menos efeito de contagio ás outras frutas que unha fruta que está completamente esporulada como esta. Esta gráfica xa vimos antes, canto maior é o número de esporas, máis perigo hai de infección e de contaminación a frutas sás. Existe sempre unha relación directa entre o número de esporos presentes no armazén ou nunha ferida ou en cualquier sitio e a frecuencia de infección no resto das frutas inda que estén sanas. A transmisión por contacto non é o máis habitual, pero tamén acontece. Algúns patógenos, algúns fungos poden estenderse en infeccións secundarias sen necesidade de que existan feridas ou lesóns na pele da fruta. O Penicillium italicum, por exemplo, é tamén o Zeotricum, o que causa a podridão ácida, esténdese por contacto estreito e directo con outras frutas, inda que estas frutas estén completamente sás. Isto pode causar importantes problemas durante a comercialización ou armazenamento en frío, porque poden formar niños e provocar que un fruto podre derive en moitos máis frutos podres. Onde temos que evitar a podridão no packing sempre? Na descarrega e nas mesas de seleção. Como non todas as frutas apodrecen ao mesmo tempo, dependendo de moitos factores, da quantidade de inóculo, do tipo de ferida, do tamaño, da profundidade desta ferida, non todos os patógenos, os fungos apodrecen a fruta ao mesmo tempo. Isto fai complicada a súa detección no packing e non sempre é fácil de eliminar toda a fruta que pode acabar podre ao final do noso proceso. Para isto é moito importante ter un bo tratamento con fungicidas que teñan efeitos preventivos e ás veces curativos sobre estes fungos. Pero un mal tratamento pode moitas veces ser peor que non un tratamento, porque pode facer que a detección sea máis difícil, pero ao final a enfermidade e a podridão aparecerá máis tarde, pero estará ali. Que temos que facer cos utilización dos fungicidas para non ter este tipo de problemas? Evitar a utilización de doses subóptimas. Se traballamos a dosis baixas, ao final poden aparecer as resistencias. Ter un tratamento sempre homogéneo, que toda a fruta sexa tratada da mesma forma,
evitar a contaminação das águas do tratamento, seja na balsa, no drencher ou na linha de processamento, e tentar não superar o tempo de atraso permissível que cada fungicida tem para ser eficaz. A melhor estratégia é tratar a fruta nas primeiras 24 horas após a colheita e que este primeiro tratamento seja o mais importante, realice-se com uma amostragem completa da fruta, seja em drencher, balsa ou numa linha de percalibrado. Este tratamento vai erradicar as infecções incipientes e deixar sempre um resíduo na fruta que previne infecções posteriores. Qual é a importância deste primeiro tratamento? Que deve ser feito nas primeiras 24 horas. Quanto mais tardemos em fazer o tratamento após a colheita, menos eficaz é o fungicida na prevenção da podridão. Aqui vemos o efeito que tem tratar a fruta nada mais ser colheitada ou até 2 dias depois, que temos uns índices de podridão de quase o 30%. Por que drencher? Por que pensamos que é o mellor tratamento, drencher ou balsa? Porque ten uns índices de redução da podridão máis altos que o resto de tratamentos. Teñen uns factores de variabilidade que deben ser controlados, como nas condicións higiénicas óptimas, ou alteracións nas concentracións que deben ser controladas periódicamente, pero son os que maiores eficacias teñen para evitar as podridãos. Os tratamentos en liña en sprays non recuperáveis teñen un efeito moito variável porque dependen demasiado do modo de aplicación, da obstrução dos bicos, da quantidade de água, hai que utilizar a quantidade de água justa para a quantidade de fruta que se descarrega, e o mesmo pasa coa cera, que teña as mesmas fallas similares ao spray non recuperable, pero en este caso ás veces é máis fácil de detectar. Outro problema das ceras utilizadas con fungicidas é a homogeneidade da mistura, que non sempre é todo o boa que é necesario. Cales son os problemas das alteracións nas concentracións das aguas de drencher? Se non temos un control ou os seus fungicidas non foran repostos durante o día de traballo, a concentración de fungicida diminuiría conforme a dose óptima coa que comenzamos o día e a contaminación aumentaría tamén, facendo que o noso tratamento seja pouco eficaz. Todas estas gráficas son casos reais de estudos feitos no noso laboratorio. Qual é o efeito de non ter unha boa desinfección ou higienización na mistura fungicida do tratamento? Quando non temos control na desinfección da água, apenas após 30 paletes, a eficácia do noso tratamento desaparece. Mentres que se temos un tratamento fungicida máis unha desinfección, conseguimos que a agua de tratamento teña unha eficacia máxima e constante durante todo o noso día de traballo, mantendo os índices de podridão en niveis mínimos con respecto a un agua que non ten tratamento nen desinfección. Cal é o tratamento máis importante global no noso packing? Pois as dúas cousas. Un tratamento primeiro nun drencher ou balsa con agua
os fungicidas e, após disso, un bon tratamento de reforzo de cera con fungicida. Desta maneira, conseguimos sempre as maiores eficacias no controle da podridão. Bom, eu non quería irme sen falar da podridão ácida causada polo geótrico, porque sei que produce importantes perdas aquí no Brasil, especialmente en períodos de chuvas, cando hai unha alta cantidade de inóculo no campo. Normalmente a infección ocorre no campo, pero tamén pode ocorrer no packing cando non existe unha boa limpeza. Esta enfermidade pode ser transmitida pelo contacto se unha fruta podre alcanza unha fruta sá. A mellor ferramenta para detener o avance desta enfermidade é unha desinfección frecuente de todas as zonas por onde a fruta pasa e ter unha boa higienización das aguas do tratamento, do drencher, da balsa ou da liña, para poder evitar a propagación desta enfermidade. Já sei que aquí o ortofenil non se utiliza habitualmente, pero nosotros en España temos moita boa experiencia co uso do ortofenil a dosis altas de 2000 ppm contra a podredumbre ácida, con resultados de eficacia que a guazatina, que era o que se utilizaba fai anos. Outra das soluções para evitar a propagação da enfermidade, especialmente na lavadora de fruta durante a lavagem, é desinfectar as águas do tratamento para matar a maior quantidade de esporos deste fungo e evitar así a contaminação cruzada de fruta sana que pode acabar sendo contaminada. Somente depois de unha hora ou unha hora e meia conseguimos reducións no número de esporas superiores a 90%, utilizando desinfectantes a base de ácido peracético, 50 ou 150 ppm, e tamén con moito bons resultados na prevención desta enfermidade. Cal é outro dos problemas dos fungos e de un mal uso dos fungicidas? O aparecimento de resistencias. Ao principio, normalmente, todas as cepas de fungos son sensíveis aos fungicidas, pero ás veces no packing poden aparecer algunhas cepas resistentes que, se non son tratadas adecuadamente, poden acumularse e convertirse nas cepas maioritarias, e os fungicidas non teñen a eficacia de matar a eses fungos, que teñen unha capacidade de recontaminación en todas as áreas do almacén, nos caixóns dos campos, e se non há unha boa limpeza e desinfección, non há unha boa utilización dos fungicidas, non há unha boa limpeza e desinfección das distintas áreas no almacén, estas cepas resistentes poden acumularse, chegar ao campo e convertirse nas principais cepas, e entón ali tenemos un bon problema. Como se geran as resistencias no almacén? Normalmente cunhas prácticas pos-colleita inadecuadas. Uns protocolos de limpeza e desinfección inadecuados fan que a acumulación de inóculo aumente, especialmente nas aguas do tratamento. Unha mala aplicación dos fungicidas a doses baixas ou incorrectas deixan baixos residuos en fruta, e todo isto fai que todos os fungos se conviertan en fungos resistentes aos fungicidas.
está amplamente descrito que unha das principais causas do aparecimento das resistencias é un mal uso, unha mala aplicación dos fungicidas, porque doses baixas non poden eliminar as cepas resistentes e todas as cepas que sobreviven geran mutazoas, todo é como un círculo. Ao final non há control da esporulação, as esporas resistentes acumulan e podemos chegar a ter un gran problema no almacén, difícil de solucionar. As principais consecuencias no aparecimento das resistencias é a redução do controle da podridão, obviamente, o aparecimento de resistencias cruzadas con outros fungicidas que teñan o mesmo modo de ação que o fungicida que utilizamos habitualmente. É por iso que unha das millores estrategias, ferramentas para acabar coas resistencias é o uso de misturas de fungicidas con diferentes modos de ação, como o imazalil e pirimetanil, que poden facer que a resistencia nesas cepas de fungos non se desenvolvan. O aparecimento de cepas resistencias tamén fa que o tempo que temos para aplicar o fungicida, que é o que chamamos o tempo de atraso permisible, se vea reducido. Este tempo é como o tempo máximo que temos para que a aplicación dun fungicida normalmente seja eficaz na redução da podridão. É diferente para os diferentes tipos de fungicidas. O imazalil e o pirimetanil teñen un dos tempos de atraso permisible máis altos. Outros fungicidas como a azoxastrobina ou fludioxonil teñen uns tempos de atraso permisible máis baixos. Isto significa que a fruta ten que ser tratada máis cedo con estes fungicidas que con os outros. E se temos cepas resistentes, este tempo ainda se ve disminuído. Outro problema das resistencias, a falta de control na esporulação. Quantos máis esporos temos nunha fruta podre, máis complicado é de controlar o contágio e os problemas de podridão no resto das frutas. Aínda que teñamos uns niveis de residuos bons. Cales son as mellores estrategias? Unha detección precoz de estas cepas resistentes, con análisis habituais. Se detectamos que hai un exceso de podridão, un exceso de esporulação no noso packing, debemos analizar esas cepas de fungos para determinar se são ou non são resistentes. Ter uns bons planos de limpeza e desinfecção frecuentes para eliminar todo o exceso de inóculo, evitar que se acumule e que podan surgir cepas resistentes. A rotação de tratamentos é importante, utilizando fungicidas que teñan diferente modo de ação. Desta maneira, o fungo non se acostumbra a un fungicida concreto e non desarrolla resistencias a este fungicida. Cales son as innovações que en España utilizamos para evitar este aparecimento? Ter un bo control desde o inicio dos tratamentos cos dosificadores automáticos. Normalmente os dosificadores tradicionais facían unha dosificación da agua do drencher ou da balsa ou tratamentos pós-colleita, pero cando aparecían perturbações, moitas veces coas amostras manuais
no laboratorio, sexa noso ou externo, ou ben incluso o EasyKit, esas perturbazoes eran detectadas tarde para poder facer as correccións oportunas e que este problema non fose demasiado tarde. Me explico. Moitas veces, cando unha fruta se trata no drencher, se toma unha mostra, analízase, esa fruta xa pasou por liña, ás veces xa está en caixas, xa está mandada ao seu destino, 2 días depois, cando o análise da agua di que esos residuos eran baixos, é tarde para recuperar esa fruta que xa está a medio camino do noso destino final. Para isto surgiu o CAT System, que é un sistema de control automático do tratamento no que o propio dosificador cada hora ou cada hora e media pode facer medições da agua do tratamento analizando os residuos de fungicida e desinfectante e facendo as correccións automáticas nese mesmo instante. Desta maneira, controlanse as perturbacións en todo momento e conseguimos un control excelente sobre este tratamento e evitamos, por suposto, a xeración de resistencias. E que os residuos na nosa fruta sexan sempre constantes. O terceiro punto no proceso global de poscolleita no noso packing é a importancia dunha boa limpeza e desinfexao. Limpeza e desinfexao van sempre juntas, non pode existir unha sen a outra. Aínda que algunhas infeccións suceden somente no campo, a maioría están no armazén. Isto fai que sempre exista unha fonte de inóculo e que a nosa fruta pode ser contaminada constantemente se non eliminamos esa cantidade de inóculo. A mellor maneira para controlar ou eliminar esa cantidade de inóculo é limpezas e desinfexaos periódicas que evitan que haxa unha acumulación. Cales son os puntos, como xa dixemos antes, de as áreas de maior concentración de contaminación? Cámaras de desverdizado ou armazenamento, volcado e calibrado da fruta, os caixóns do campo e todas as superficies polas que entra en contacto a fruta. Para establecer un bon plano de limpeza e desinfexao, temos que tener en conta unha serie de requisitos que veremos máis adelante e saber que os beneficios que produz son moito máis importantes que a complicación de facelo periódicamente. Eu sei que unha das principais causas pola que nos packings non existen uns planos de limpeza e desinfexao habituais é a dificultade de facer todos os días, invertir unhas horas da jornada en limpar e desinfectar, perdendo capacidade productiva. Pero se conseguimos unha redución da cantidade de inóculo, conseguiremos menores índices de podrido, reduciremos o risco de aparecimento de resistencias, reduciremos a cantidade de esporos de patógenos e melloraremos a condición dos nosos traballadores. Sempre moito máis agradable traballar nun ambiente limpio que nun ambiente sujo. Cualquier plano de limpeza e desinfexao consiste en 2 etapas. Primeiro, limpeza, para garantir que os desinfectantes podan actuar de maneira adecuada. Hai que eliminar a suxidade importante, a materia orgánica, e aplicar os detergentes conforme o fabricante marque. A segunda etapa, a desinfexao.
Hai que utilizar os desinfectantes como o fabricante recomenda. Hai que ler a ficha técnica de seguranza, utilizar os elementos de seguridade adecuados, ter en conta que non se poden aplicar biocidas en presenza da fruta e que moitas veces é obligatorio enxaguar as superficies depois de utilizar algúns dos produtos desinfectantes. Pasos genéricos de cualquier plano de limpeza e desinfección: a preparación das instalacións, dos equipamentos, que a limpeza debe ser feita sempre con agua potável, eliminar primeiro calquera cantidade de follas, ramas ou materia orgánica que dificulte a boa aplicación dos detergentes, enxaguar sempre depois da limpeza, utilizar os desinfectantes e aplicar conforme as instruccións do fabricante e facer un enxaguado final se fora necesario. Outras recomendacións: as dichas anteriormente, os produtos non deben aplicarse en presencia de fruta. Despois de utilizar algúns produtos hai que facer un enxaguado, comprobar habitualmente e periódicamente a existencia de contaminación e eliminarla da maneira máis rápida posible, e desinfectar as zonas críticas máis veces que outras zonas máis limpas do packing. Pode ser unha boa solución. Depois de cualquier proceso de limpeza e desinfección, é importante facer unha comprobación de eficacia deste proceso mediante os análises de contaminación dos que falei ao principio. Se pode usar mochila ou pulverizador. Os bicos que xeren gotas de tamaño máis grande evitarán problemas de olores desagradables. Unha solución para a desinfección dunha parte da liña moito importante como é a lavadora de fruta, a aplicación de desinfectantes a base de ácido peracético ao mesmo tempo que o sabao. Na liña de lavaxen, isto hace que as escobas da lavadora e a fruta sexan desinfectadas ao mesmo tempo. Desta maneira evitamos a propagación de esporos de fungos como Geotrichum ou Penicillium que poden pasar e contaminar toda a liña e que poden facer que a nosa fruta sana sexa contaminada con esporos de lotes de fruta procesados anteriormente. É un sistema moi fácil, automático, fácil de instalación, fácil de funcionar, ten un mantenimento moito baixo e non utiliza grandes cantidades de agua. Normalmente, con estas barras de bicos, facemos a aplicación do sabao e o desinfectante peracético, e depois de pasar por unha serie de escovas da lavadora, hai un último enxaguado con agua potável. Outra das solucións desinfectantes que facilitan estes planos de limpeza e desinfección no almacén son as latas fumígenas. Neste caso é o Greenfog AS, preparado a base de aditivos alimentares de ácido sórbico, especialmente indicado e autorizado para o tratamento poscolleita de citros en cámaras frigoríficas. Está conforme a legislación tanto na Unión Europea como nos Estados Unidos, o ácido sórbico e os sorbatos potásicos. Ten eficacia probada a través de múltiples ensaios feitos por nós contra algúns dos principais
fungos que producen podridao na poscolleita de cítricos, sexa Penicillium, Cladosporium e outros. A aplicación destes produtos fumígenos é moito rápida, fácil, simples, é homogénea, pode ser para cámaras ou para packing, non precisa de instalación, sen necesidade de mollar a fruta, sen manipular a fruta, non se geran aguas residuais e, como imos ver, ten eficacia demostrada contra a podridao por Penicillium. Estos son ensaios de eficacia reais feitos no noso laboratorio con fruta inoculada após 5 días a 20 grados ou 8 días a 20 grados. O índice de redução é laranja navelate. Penso que aquí é laranja Bahía. Laranja Bahía. Tamén ten eficacia contra o Cladosporium. Sabemos, estes son ensaios realizados en Perú. Ali teñen moitos problemas penso que aquí chamades barba de Papá Noel, ese mofo branco que aparece no pedúnculo da fruta, provocado por unha mistura de fungos, entre eles o Cladosporium. Levamos anos facendo ensaios de eficacia na redução destes esporos de Cladosporium co Greenfog AS, contaminando a pele da fruta artificialmente, depois da aplicación do fumígeno, facendo o lavagen da pele da fruta para determinar a contaminación e o número de esporos antes e após o tratamento do fumígeno, con moito bons resultados, como poden verse aquí, reduções de casi o 90-99%. Tamén fixemos probas de desinfesao en superficies, tanto en bins de campo como nas paredes das cámaras. No caso das paredes, fixemos unha contaminación artificial en chapas de aço inoxidável para determinar a contaminación antes e depois, e tamén vemos que temos unhas moito boas reduções no porcentaxe de contaminación. Todo isto coa aplicación unha única vez do fumígeno, sen necesidade de mollar, sen necesidade de limpar, nada. E por último, que a gestão práctica do proceso pós-colleita. Como todos sabeis, o proceso pós-colleita ten diferentes etapas. Comeza na colleita, pasa por o packing na selexao, a aplicación de tratamentos fungicidas, manter unha boa desinfección das instalações e facer unha boa gestão do frío durante o armazenamento ou o transporte. Cuanto máis controle do proceso exista, menos reclamações e menos podridão. Diferentes puntos a ter en conta na colleita: evitar os danos na fruta cando se colle, utilizar tesouras, evitar fruta que teña indicadores de podridão precolleita, tratar de colleitar no momento justo cando a fruta non é demasiado matura, ter un bon proceso de selexão no almacén, detectar os defeitos importantes para evitar que cheguen ao produto final e intentar facer cursos de entrenamento ás persoas que traballan para ter unha eficiente detección dos podridos, da podridão incipiente, e evitar que esta fruta podre chegue ao final de liña.
os tratamentos fungicidas deben ser ben aplicados, non se pode facer unha aplicación incorrecta do tratamento, nin no drencher ou balsa ou na liña. Todo isto deriva en todos os problemas que veño falando, resistencias, baixos residuos, aparecimento de podridão na fruta final. Temos que evitar que este tratamento non seja homogéneo, un tratamento homogéneo que haga que toda a nosa fruta teña o mesmo nivel de residuos, asegurará un éxito non, suceso, éxito non, é un bon manejo do frío, transportar a nosa fruta á mesma temperatura, facer un bon presfriamento, que toda a nosa fruta sea presfriada, evitar os cambios de temperatura durante todo o proceso de transporte e comercialización. Além de iso, é importante ter unha boa desinfección de todas as instalações, cámaras, liña, caixoes, todo, para evitar o aparecimento de patógenos resistentes non controlados, e todo isto para evitar o aparecimento de podridão na chegada. Cal é un dos puntos menos no que normalmente menos importancia concedemos ao frío? Se non facemos un bon tratamento ou un bon manejo do frío ou da conservación frigorífica durante o transporte e a chegada ao cliente final, podemos ter problemas de outro tipo de reclamações que non son de podridão, pero que son desordens da pele e outros problemas que poden acarrear reclamações. Un resumo do proceso dos límites críticos na colleita, no tratamento drencher, no tratamento da cera, é controlar e non deixar que os límites críticos en cada un dos pasos superen os nosos niveis aceptáveis para evitar problemas posteriores. Estos son valores aproximados de experiencia nosa nos niveis de contaminación aceptáveis para as distintas zonas, pero ao final cada un ten que establecer os niveis aceptáveis para a súa propia fruta. Como dicía antes, un dos puntos que menos preocupa, pero que pode acarrear moitos problemas e reclamacións finales, é o transporte frigorífico da fruta cando chega ao noso mercado final, porque existen variedades de citros que son máis sensíveis que outras a sofrir este tipo de desordens. Para o controlo de todos estes desordens é moito necesaria a aplicación da cera na liña. Hai diversos tipos de cera, nós temos unha cera a base de carne a uva, chamada Plantsil, que ten moito bons resultados contra danos por frío, a deshidratación e outro tipo de desordens da pele. Isto son ensaios nosos de danos por frío causados en laranja da variedade de Valencia. Após 3 meses de conservación frigorífica a 2,5 grados, con resultados nos que a cera ten un control dos danos por frío moi similares á cera que utiliza tiabendazol, que históricamente é o fungicida que máis efecto ten na protección da pele dos citros. Ten un excelente controle na perda de peso en limoes, en outro tipo de citros,
o encerado destes limões gera uma atmosfera, não só em limões, em todos os citros, uma atmosfera modificada na casca de frutas que hace que a maturação desta fruta sea máis lenta e conseguimos que no caso do limão verde, penso que é uma questão de qualidade importante, que depois de transporte frigorífico a Europa dos limões verdes, os nosos limões tratados con cera teñan un color máis verde e un aspecto máis saludável, e os limões non tratados con cera presenten signos de deshidratación e de amarillamento, de ter un cor máis amarelo. Este foi un test de qualidade realizado non por nós, senón por un retail europeo que merca limões aquí en Brasil, manda a Holanda e ali eles comercializan os limões. Outra das vantagens de utilizar a cera, o controlo da deshidratación e as pérdidas de peso. As pérdidas de peso ao final producen mermas no peso e na quantidade de fruta que chega ao mercado final, e pode ser causa de reclamacións se son unhas perdas de peso excesivamente grandes. En este ensaio vemos como a aplicación de distintas ceras ou a aplicación de nenhuma cera faz que as pérdidas de peso sexan máis baixas que en frutas en encerar. Coas nosas ceras Plansil temos uns controlos de perda de peso máis eficaces que con outras ceras convencionais a base de polietilenos ou shellac. Como pode controlarse todo este proceso de aplicación da cera para ser eficaz e efectivo? Cos novos sistemas de visão artificial para un mellor controle desta aplicación. Estes sistemas están baseados na gravación de imagens en tempo real e, após diso, uns algoritmos mediante inteligencia artificial transforman estas imagens en dados de toneladas de fruta que están sendo procesadas por hora, e segundo este dado, o programa calcula a quantidade, o dosificador calcula a quantidade de cera a aplicar. As vantagens destes sistemas que aumentan o rendimento da cera, porque non há perdas de cera por un exceso de aplicación, que temos un maior controle sobre os residuos fungicidas cando aplicamos cera con fungicida, e que este sistema ten sempre en conta as perdas de fruta nas mesas de selexao e as perdas de fruta que há na triaxe. Porque normalmente o que se facía anteriormente era aplicar, dosificar a cera no aplicador en base aos dados de descarga da fruta no volcador. Pero non se tiña en conta a selexao de fruta nas mesas e a triaxe e as perdas de quantidade de fruta en ese punto. Este sistema ten unha maior precisão que os sistemas tradicionais de fotocélulas para a aplicación da cera, e sempre ten a posibilidade de acceso aos datos do sistema a través do internet. Iso é tudo. Moito obrigado pela atención e cualquier pregunta. Citrosol, o noso colaborador distribuidor Aruá en Brasil, poden responder agora ou noutro momento. Muito obrigada. Mil gracias por la excelente conferência. Fica tranquila com o seu português, tá? Aguarde um instante. Por favor, eu convido agora o presidente da BCM para entregar para você
uma lembrança por la excelente conferência. Gracias.